É hora de moito movimento nas estradas, especialmente nesta ponte festiva. Vemos as cámaras da Dirección Xeral de Tráfico na Coruña, por exemplo, na principal vía de entrada e saída. Nestes momentos non hai moito tráfico, circulase con normalidade. Fixámonos na outra gran cidade galega, en Vigo, tamén o tráfico é fluido a esta hora, en concreto na ponte de Rande, pero, aínda que haxa pouco tráfico, hai que respetar os límites de velocidade porque os radares non descansan en festivo. Cada vez hai máis, moitos consideran que sí que están mellorando a seguridade, pero tamén hai quen pensa que son para recadar. Están todos xustificados? Calquera medida que tomen para evitar que haxa accidentes e mortes, pois benvida sea. No son necesarios ni siquiera uno, porque normalmente la gente por aquí va a una velocidad moderada. Entonces lo que hacen es recaudar, porque en este túnel a 50 parece que vas parado, o a 40. Cuando salimos con la familia, pues sí, mi marido siempre lo veo controlando los radares y bajando la velocidad, y hay momentos que dices, ostras, otro radar, sí, pero bueno, no sé, me parece bien. Con toda a xente sabe onde está o radar, a minora antes do radar e non sale. Que pasa? Que se poñen varios, pois non lle vai a dar tempo. Os dispositivos de control de velocidade aumentan, pero non son as grandes vías e autoestradas, senón tamén no centro das cidades. Por exemplo, aquí onde me atopo eu, fronte unha das entradas do túnel de Beiramar en Vigo, vai ter un tercer radar este mes. Entre os días 11 e 12 pecharase para calibrar e estar operativo a mediados de maio. O túnel volverá a ter 3 dispositivos e controlará a velocidade en ambos os sentidos da circulación. Será dos coñecidos como superradar máis moderno e ven a reforzar, segundo as autoridades, a seguridade viaria nesta zona da cidade para evitar que os milleiros de condutores que usan o túnel lle pisen máis dos 50 km/h permitidos.